é bon que veña o goberno que o explique. Hai esas dúas partes, eu, o único que me parece lamentable de todos estes feitos é que se intente vencellar un escrito, que agora ten que haber unha actuación judicial, coa honorabilidade de algunhas persoas, e tamén, xa desde un punto de vista político, que se utilice isto como para, bueno, pues para facer unha enmenda á totalidade a unha política pública que primou ao longo dos últimos tempos a atención sanitaria e tamén a educación, así como o resto do gasto social. Bueno, en fin, na comparecencia estou seguro que o conselleiro pode dar todos os detalles que se consideren necesarios. O importante é que o goberno vai a comparecer para falar desta cuestión. Eu creo que é importante que o faga, porque non ten nada que ocultar, e porque é bon que se saiba como funcionou a incorporación ao Sistema Público de Saúde de Galicia un tratamento con unha enfermedade que ten moita mortalidade, un tratamento que está a funcionar moi ben, que se está a estender a todos os pacientes, empezando por aqueles, lóxicamente, que están na fase máis evolucionada, na fase F4, e de aí cara abaixo aqueles que o teñen nun grao inferior, porque é de lento desenvolvemento, e que, bueno, pois, con este tratamento parece que se pode chegar a erradicar o virus da hepatitis C. Eu creo que o goberno, precisamente como non ten nada que ocultar, ademais das tres preguntas que se van a formular ao presidente, onte a última hora, pois, o conselleiro manifestounos a súa intención e a súa vontade de vir a explicar a través desa comparecencia todo aquilo que os grupos da oposición están a demandar como explicación. En resumo, tendo en conta que a comparecencia é solicitada por todos os grupos da oposición, máis o propio goberno, por tanto, xamos a marxe, o goberno pediu dúas leis, o Grupo Popular dúas preguntas, dúas proposicións non de lei, son seis asuntos dun total de 28, e como, unha vez máis, pois, me gusta lembrar, o 80% das cuestións que se van a tratar no Pleno son iniciativas da oposición. E insisto que, se algún día, espero que non pronto, cambia quen está no goberno na oposición, recorden esta data de quen é o que ten capacidade, esta cifra de quen ten capacidade de iniciativa de debate nos plenos. Onte xa me referín a eles, polo tanto, simplemente confirmar a súa inclusión. Estupendo tamén, ¿eh? Que non... Eu creo que a Xunta está a colaborar coa Xustiza. Falar sobre a situación dos pacientes e os tratamentos pola hepatitis C crónica en Galicia. O Grupo Parlamentar de AGRE e o Grupo Parlamentar do BNG. Esta fundación, que en breve acabou contratos e subvencións por un total de prácticamente 10 millóns de euros,